A solicitude das propias familias do boirense Manuel Piñeiro Abeijón e o rianxeiro Francisco López Pérez, asasinados polo franquismo, o Grupo Instagrada USC da Manda Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza realizou unha intervención no cemiterio de Asados. Manuel Piñeiro Abeijón foi detido o 14 de agosto do 36 e foi asesinado, segundo a información que nos pudemos recoller, no alto de Paredeagua, e enterrado en Asados. Esa era a nosa idea e por iso íbamos aí. A outra persoa, a outra vítima, era Francisco López Pérez, que foi detido o 12 de setembro do 36 e foi executado, e tamén tiñamos, digamos, esta mesma idea de que ambos corpos foron abandonados e posteriormente trasladados ao entorno do cemiterio parroquial de Asados. Tras unha fonda labor de documentación previa, os investigadores determinaron unha superficie duns 20 metros cadrados onde se concentraron as escavacións. Xunto a toda esta análise documental, o traballo de campo tamén constituíu unha peza central da investigación. Incluía a prospección inicial do cementerio, que sempre imos acompañados dos compañeiros de arqueoloxía. Tamén delimitamos a área de estudo e a observación directa das estruturas funerarias, tamén é importante, e analizar a evolución do espazo ao longo do tempo tamén é importante, porque así vemos como se foi transformado todo o adro, todo o cementerio. No transcurso dos traballos desenvolvidos entre o 27 de outubro e o 7 de novembro non se acharon os restos dos dous represaliados, aínda que as escavacións permitiron identificar dúas fosas e un resto de cerámica da época medieval, que suxiren a existencia dunha antiga necrópole. Dadas as características das fosas, e dado a ausencia de restos óseos, consideramos que esas fosas eran o suficientemente antigas para que os restos óseos tuveran desaparecido. Tamén xunto con eso localizamos un fragmento de cerámica que unha vez analizado podemos encadralo en época medieval. Entonces, fomos conscientes de que estábamos ante unhas fosas, pero moi antigas, históricas. A falla de resultados con respecto á localización das súas vítimas non supón ni moito menos un punto e final, posto que a análise documental e o traballo de campo indican que os restos poderían atoparse noutros puntos do cemiterio ou mesmo no exterior do recinto. Os investigadores fixeron entrega tanto ao Concello de Rianxo como á Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica dun exhaustivo informe que sirva como punto de partida no caso de retomar a busca nun futuro.